Ola, neste novo vídeo de Sabías que? Sabías que hai palabras en galego que pensamos que son galegas, pero que tamén existen no español? Pois imos saber cales son. Comezamos! Sabías que? Hai palabras que, a pesares de que semellan ser galegas, tamén existen no español. Hoxe imos ver algunhas delas. Unha de esas palabras é can, que tanto en español como en galego significa animal, perro. En español, un exemplo sería: el can ladra porque echa mucho de menos a su dueño, que está enfermo. E en galego, un exemplo sería: ao meu can gústalle moito xogar comigo. Lembrar. Tanto en español coma en galego significa recordar algo, entre outras cousas. Un exemplo en español sería: acabo de lembrar que mañana tengo cita en la peluquería. E un exemplo en galego: mellor non lembrar as cousas malas. E outra palabra que semella galega pero que tamén existe en español é rapaz. Tanto en español como en galego é unha persoa de pouca idade. Exemplo en español: el rapaz ha ido hoy por primera vez al cole. E en galego, un exemplo sería: o rapaz ten dous irmáns e un deles é o seu xemelgo. Hai moitas máis. Podes deixarme abaixo nos comentarios outras palabras deste tipo que descubriches. Sabías que? Podes atoparme como @profeAracelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok, e tamén na nosa web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.